Boas noites, benvidos ao debate en clave electoral no que tentaremos coñecer as principais propostas dos partidos de cara ás eleccións xerais do 20 de decembro. Para iso no plató contamos cos candidatos ao Congreso de Ciudadanos en Marea Nós, Candidatura Galega, Partido Socialista e Partido Popular. Este debate terá varias partes, unha primeira parte de preguntas de actualidade, despois tres bloques temáticos e un minuto de peche para cada candidato poida pedir o voto. En canto ao funcionamento, as ordes das intervencións e a mesa, a silla que ocupan na mesa foi elixido mediante sorteo. Explicado o sistema deste debate, procedo a presentar aos nosos convidados. Olalla Rodil, de Nós Candidatura Galega, Joaquín García Díez, de Partido Popular, Miguel Anxo Fernán Vello, de En Marea, Margarita Pérez Herráiz, de Partido Socialista e Isabel Cendán, de Ciudadanos. Comezamos, a actualidade manda e hai que falar desa brutal e inaceptable agresión que sufriu onte o presidente do goberno Mariano Rajoy en Pontevedra e que xa foi totalmente condeada de forma unánime, pero quero saber o que opinan os nosos convidados. Comezamos polo Partido Popular, Joaquín García Díaz. En primer lugar, quiero agradecer todas las muestras de solidaridad que se han hecho llegar a nuestro partido por la agresión que sufría ayer el presidente del gobierno Mariano Rajoy en Pontevedra. Desde todas las fuerzas políticas han hecho llegar esas muestras de solidaridad que nosotros agradecemos. Yo hoy lo hago aquí personalmente. Y sobre el hecho en sí de la agresión, yo me quedo con una parte positiva frente a otra muy negativa. La parte negativa es ver cómo ha habido reacción de personas que aplaudían al agresor cuando era introducido dentro del coche de la Policía Nacional. No puedo entender cómo puede haber un aplauso a un hecho incalificable. Y la parte positiva es la reacción del propio presidente Rajoy, que se mostró con absoluta normalidad, le quitó peso y le quitó importancia y siguió con su agenda y siguió con su mitin y siguió con sus actos. Digno, desde luego, de una persona ese comportamiento que le honra. Isabel Cendán, de Ciudadanos. Bueno, evidentemente non podemos máis que condenar ese suceso, que espero y confío que sea un hecho aislado. Además, por lo que he podido leer en la prensa, parece que además tiene algún problema, alguna enfermedad mental, con lo cual seguramente sea un hecho aislado que no se va a volver a repetir. Por supuesto, nuestra absoluta condena, nuestra repulsa y nuestro apoyo, en este caso, al presidente del Gobierno. Olalla Rodil, de Nós Candidatura Galega. Desde Nós Candidatura Galega amosamos o noso rexeitamento a todas as formas de violencia, sexa quen for, contra quen foran dirixidas. Nese sentido, eu son xornalista, traballo coa palabra, a mí non me gusta usar o termo condena porque non son xuiz. Nese sentido, creo que amosar o noso rexeitamento é máis acaído, pero xa digo, a todas as formas de violencia. Onte foi asasinada en Zaragoza unha muller pola violencia machista e non se mobilizou a opinión pública da maneira que se fixo co presidente do goberno. Son cuestións distintas, máis que nada porque van máis de medio cento de mulleres asasinadas durante este ano e eu creo que invitamos ou convidamos a que todas estas mostras de solidariedade que están e son benvidas tamén sexan tamén obxecto de debate e de boa acollida cando sexan outras persoas tamén as golpeadas, as agraviadas, en este caso tamén as asasinadas. Mais reitero que nós rexeitamos todas as formas de violencia, sexa quen for contra quen estiveren dirixidas. Margarita Pérez Herráiz, Partido Socialista. Pois un feito absolutamente rexeitable, creo recordar eu que é a primeira vez que acontece algo similar e esperamos que non se repita. Eu penso que non é necesario decir nada máis, o rexeitamos con toda a contundencia. Miguel Anxo Fernán Vello, de En nome de En Marea, falamos dun caso concreto, a nosa condena, con todas as palabras, e rexeitamento a calquer tipo de violencia no ámbito político. Hai moitos tipos de violencia no mundo, pero falamos dun caso concreto, e, polo tanto, condena e rexeitamento dese acto violento. Na política hai que usar a palabra, hai que usar as ideas e hai que usar a razón. E, polo tanto, a política debe ser un feito nobre, un feito de dialéctica aberta, un feito democrático, de participación. Entón, nese sentido, a nosa máis absoluta condena. E seguimos xa con este debate. Comezamos. Co bloque de preguntas de actualidade. Neste bloque terán 30 segundos para responder nun primeiro turno, non haberá turno de réplica e a orde das intervencións neste bloque será a mesma en todas as preguntas. Formúlolle xa a primeira pregunta. A cidadanía cuestiona cada vez máis a actividade política e sinte que os políticos só defenden intereses propios, non os de a cidadanía de rúa. A pregunta vai na liña de a quen representan o seu partido ou aos lucenses neste caso. Romperían a disciplina de voto do seu partido se algo fora prexudicial para a provincia ou non? Comeza contestando Joaquín García Díaz, do Partido Popular. Bueno, malo sería que los intereses que defendamos los políticos estuvieran alejados de los intereses de los ciudadanos. Sería gravísimo, con independencia de la posición del voto. Yo, afortunadamente, en los años que he estado como diputado en el Congreso y formando parte del mismo grupo parlamentario, del Grupo Parlamentario Popular, nunca me he visto en esa preocupación de si alguna de las votaciones iba a perjudicar a mis ciudadanos, a los que represento. Tampoco olvidemos que representamos al conjunto de la soberanía nacional. Siempre hemos estado en defensa de los intereses de esta provincia. Isabel Cendán, de Ciudadanos, 30 segundos. Bueno, nosotros tenemos un programa que son 350 hojas aproximadamente, en donde no hay ninguna medida que vaya en contra de los intereses de Lugo, es decir, no, creo que esa posibilidad no se contempla. En cualquier caso, si hubiera una medida en ese sentido, por supuesto, mi intención es ir al Congreso para sumar, no para restar, con lo cual siempre trataré de defender los intereses de la ciudadanía y de cualquier persona. Olalla Rodil, de Nós Candidatura Galega. Eu creo que Nós Candidatura Galega representa os intereses de toda Galiza, das galegas e dos galegos, en ese sentido tamén os intereses de Lugo. Eu creo que nunca me tería que ver na dicotomía, non, de se están ou non representados os intereses das lucenses en calquera das propostas ou iniciativas que puidésemos achegar á Cámara de Representantes. Non creo que me vise nunca nese debate, non, ou tendo que discernir se estou ou non a incumprir cos intereses de Lugo, porque representamos os intereses do conxunto deste país. Margarita Pérez Herráez, Partido Socialista. Pois eu penso que representamos aos lucenses a través do partido, a través da ideoloxía do Partido Socialista. Eu tampouco me imaxino na tesitura de ter que escoller porque se viran cuestionados os dereitos dos lucenses. Ese caso non se ía dar. E se nalgún caso me vira na circunstancia de que eu non compartira o que está a defender o Partido Socialista, renunciaría á acta, porque eu considero que a quen votan os cidadáns cando votan a candidatura é ao Partido Socialista. Miguel Anxo Fernán Vello, de En Marea. Pois En Marea non somos unha forza política de resistencia, somos unha forza política de acción, non somos unha forza política enrodelada en sí mesma, somos unha forza política de proxección que ten como norte inequívoco a defensa dos intereses da xente, a xente, as persoas. Hai un humanismo político, a xente, as persoas son o primeiro, o benestar, o desexo e as ansias de benestar da xente. E, por suposto, nunca Lugo sería motivo de negación na actividade política miña no Congreso dos Deputados. Pásolles á seguinte pregunta. De actualidade tamén está o proceso independentista catalán. Que opinan? Estaría superado este modelo de país actual ou no caso de que na vindeira legislatura se decidira reformar a Constitución, que modelo de país proporían? Comeza abrindo de novo o Partido Popular, Joaquín García Díaz. Yo sinceramente creo que España en este momento tiene una serie de prioridades y de preocupaciones que no pasan precisamente por la reforma constitucional. Es probable que haya que hacer retoques, es probable que haya que hacer ligeras modificaciones, pero sobre este tema se acude con frecuencia a los eslogans y últimamente estamos abusando mucho de ello. Fundamentalmente, insisto, la reforma constitucional no es una prioridad en este momento para el Partido Popular y para nuestro gobierno, y vamos a seguir trabajando en las medidas importantes, que es crear empleo. Isabel Cendán, Ciudadanos. Bien, nuestro modelo de Estado pasa por el fortalecimiento del Estado de las autonomías. Nosotros no queremos que haya comunidades autónomas de primera y de segunda y pretendemos que en la Constitución se contemplen las 17 comunidades autónomas actuales junto con las dos ciudades autónomas, hacer un listado exhaustivo de competencias exclusivas del Estado, indelegables en cualquier caso, otras que serán compartidas y el resto que serán asumidas por las comunidades autónomas. Y lo que queremos hacer es derogar el artículo 152 de la Constitución, que es el que permite transferir competencias exclusivas del Estado a las comunidades autónomas. Olalla Rodil, Nós Candidatura Galega. Pois o proceso independentista catalán indudablemente é o que agora mesmo está a botar o pulso, non, ese marco xurídico constituído en 1978 fronte a quen quizáis queira substituír ese bipartidismo tradicional baseado en dous partidos por un tetrapartidismo, non, un bipartidismo a catro. Nós nese sentido o que defendemos e defendímolo sempre, non, o nacionalismo galego, repensalo todo, nese sentido tamén o marco xurídico político e que Galiza alcance as maiores cotas de soberanía para decidir sobre os seus intereses. Margarita Pérez Herráiz, Partido Socialista. Ben, pois no Partido Socialista sí que consideramos que convinte unha reforma constitucional para máis cuestións que a territorial, pero é evidente que as tensións territoriais neste momento están nunha situación a que non tiveran chegado antes. Consideramos que é convinte reforzar o sistema español como federal, redefinir con claridade cales son as competencias de cada ámbito de xestión, definir axeitadamente tamén o modelo de financiamento que é a orixe, creo eu, de moitas das tensións. E Miguel Anxo Fernán Vello, de En Marea. Pois eu creo que temos que aplicar o principio da realidade. E a realidade marca o feito político e a deriva dos acontecementos. Hai que aplicar a democracia, hai que aplicar o dereito a decidir, hai que permitir que a xente se exprese, hai que solucionar os problemas existentes pola vía do diálogo e pola vía política. E iso é o que debe centrar a solución dos problemas e a solución, neste caso, do pulso que establece Cataluña co resto do Estado. Fágolles a última pregunta deste primeiro bloque relacionada con outra preocupación dos cidadáns, a corrupción. Que medidas levan neste eido? Joaquín García Díaz, Partido Popular. Bueno, desde luego, aunque la corrupción no es algo inherente a la clase política o como se trata de muchas veces hacer ver que exclusivamente pertenece a los políticos, es inherente a las personas. No hay cosa que más avergüence a un político que un caso de corrupción de otro político, sea del partido que sea, del propio o de otro rival. El Partido Popular ya ha adoptado un paquete de medidas importantísimo en esta legislatura para combatir la corrupción y sin duda alguna en el programa electoral se sigue ahondando en esas medidas, fundamentalmente en la recuperación de todo el patrimonio que hayan robado aquellas personas que han sido corruptas. Isabel, de Ciudadanos. Bien, nosotros en nuestro programa tenemos varias medidas, no en vano es una de la razón de ser la lucha contra la corrupción de nuestro partido de Ciudadanos. Entonces pretendemos, para empezar, reformar la ley de partidos políticos, que haya mayor democracia dentro de los partidos, más transparencia. Queremos suprimir los aforamientos, los políticos han todo tipo de aforamientos, los políticos han de ser juzgados en los mismos tribunales que cualquier otro ciudadano. Debemos también obligar a que haya un estricto cumplimiento de una incompatibilidad real entre los cargos políticos y los cargos los altos cargos en las empresas. Queremos también una separación de poderes real entre la justicia y los nombramientos políticos. Acabo con estas, tenemos más, pero bueno. Vale. Olalla Rodil, de Nós Candidatura Galega. Ben, nós o que queremos é que o que puxeron de manifesto os procesos xudiciais que hai abertos é que existe unha relación obscena absolutamente entre o poder político e a oligarquía financeira e os grandes grupos empresariais. Nese sentido hai que rematar absolutamente de raíz coas portas xiratorias a través da reforma da lei de incompatibilidades, hai que facelo de facto incompatíbel, e despois o que nós creemos, e como tamén poñen de evidencia os procesos xudiciais abertos, é que hai que devolver ao público a xestión pública dos servizos que foron concesionados a empresas privadas, porque se nos damos conta a maior parte dos procesos xudiciais teñen a ver con eses réximes de concesión dos servizos públicos. Margarita Pérez Herráiz. Pois eu considero que é preciso máis transparencia, máis controis previos, é preciso dotar de máis medios o sistema xudicial para que os casos non se alonguen durante tanto tempo. É preciso tamén dotar de medios aos tribunais de contas, que son os que teñen en primeiro lugar o control da función administrativa. Miguel Anxo Fernán Vello. Como dicía o escritor paraguaio Augusto Roa Bastos, o poder de infección da corrupción é máis letal que o das pestes, e disto sabemos ben en Lugo. Máis dotación á xustiza, máis dotación de medios para que actúe e depure en tempo e forma todo caso de corrupción, porque a corrupción En definitiva, é un virus silencioso e mortal e é unha forma tamén de violencia que se exerce sobre o común das persoas. Pasamos xa a eses tres bloques temáticos. En cada pregunta destes bloques terán un primeiro turno dun minuto e un turno de réplica de 20 segundos que serán segundo o orde sorteado. Comezamos falando da economía, do paro, unha gran preocupación dos cidadáns, e pregúntolles pois que medidas propoñen neste eido para paliar o paro, e tamén lles pregunto se derogarían, no caso de gobernar, a reforma laboral. Comezamos nesta pregunta por Isabel Cendán, de Ciudadanos. Nosotros proponemos una reforma total a nivel laboral. Se ha hablado mucho durante la campaña del contrato indefinido desde el primer día, que sería nuestro único modelo de contrato, así como del complemento salarial garantizado, y como creo que esto ya son medidas que conocen los ciudadanos, lo que pretendo es explicar alguna medida más concreta para Lugo, como por ejemplo lo que pretendemos es garantizar las infraestructuras, tanto de carretera como ferroviarias, y los servicios, pues como luz, electricidad, gas, para que las empresas se puedan implantar en sitios del territorio que ahora mismo no pueden, para que crezca así el tejido empresarial. Pretendemos también potenciar las industrias transformadoras relacionadas con sectores que son vertebradores de Galicia, como puede ser la ganadería, pues a través de industrias de derivados lácteos, la pesca, pues la industria conservera, el aprovechamiento forestal todo esto serían valores añadidos a sectores que ya se está trabajando en ellos, ¿no? Y a mayores también querríamos las medidas a favor de los trabajadores autónomos, en cuanto que no pagarían cuota, veo que se me está yendo el tiempo, bueno, que no hay cuota hasta que no lleguen al salario mínimo, no pagarían nada. Olalla Rodil. Ben, nós derogaríamos absolutamente, e esa é unha das nosas apostas centrais, non, esa reforma laboral, as dúas reformas laborais, tanto do Partido Popular como a do Partido Socialista, porque condenaron a precariedade e foron case aproveitando, non, a propia crise económica para anavallar os dereitos das traballadoras e dos traballadores. E despois nós o que temos claro é que hai que apostar nos sectores produtivos estratéxicos, tanto da provincia de Lugo como do conxunto de Galiza, e aproveitar pois cuestións tan elementais como que fomos convertidas nunha potencia enerxética. Galiza é unha produtora eléctrica das máis potentes do Estado español, das máis potentes de Europa tamén, e ademais unha grande exportadora de enerxía. Aí poderíamos facilitar moitísimo a implantación e a competitividade das nosas empresas, porque cunha tarifa eléctrica galega poderíamos reducir nun 30% incluso o propio recibo da luz, tanto para a veciñanza como, xa digo, para as propias empresas. Margarita Pérez Herraiz. Pois ben, nós tamén queremos reformar, derogar a reforma laboral, queremos que o traballo, recuperar o diálogo social, que o traballo teña máis garantías e salario suficiente, e incrementar o salario mínimo interprofesional que nestes 4 anos practicamente quedou conxelado, subiu o 1,1%. E respecto ao sistema productivo na provincia de Lugo, a implantación industrial é moi pequena, é preciso un plan industrial, darlle estabilidade á industria máis importante que temos, que neste momento non está ETER, que é Alcoa, e evidentemente o sector primario é fundamental na provincia de Lugo. Creemos que non está a ter o respaldo dos gobernos que precisa, é evidente no caso do sector lácteo, repito, tan importante na provincia de Lugo. Hai uns meses se firmou un acordo que non tiña garantías de cumprimento, e é evidente que non se cumpriu porque os tractores volven a estar na rúa. É preciso fortalecer, repito, os sectores primarios. Miguel Anxo Fernán Vello. Evidentemente hai que derrogar a reforma laboral, porque foi un absoluto fracaso, está sendo un absoluto fracaso, están aumentando os índices de pobreza, os índices de pobreza en Lugo, pobreza infantil. Vayamos aos informes de Cáritas, que non son nada sospeitosos. Hai que garantir o dereito ao traballo, hai que crear emprego de calidade e con dereitos contra a precarización e a inestabilidade laboral. Hai que levar a cabo unha lei de igualdade salarial entre homes e mulleres. Xa vai sendo hora a estas alturas do século XXI, no ano 2015. Hai que garantir un salario mínimo digno para as persoas e hai que establecer topes salariais máximos. Non pode haber esas desigualdades dos altos executivos que cobran cantidades astronómicas. E hai que mellorar, é algo que tamén a nós nos interesa moito salientar, hai que mellorar o sistema de prevención de riscos laborais, porque hai tamén moitas persoas que son víctimas mortais. por falta de un plan de cuidado no traballo. E hai que introducir, e remato, unha cláusula social na contratación pública. Ten que ir rematando. É fundamental todo isto. Joaquín García Díaz. Pues es evidente que si algo funciona se podrá mejorar, se podrá perfeccionar, pero nunca anular o derogar. Y está claro que en España en este momento, si se ha invertido la tendencia de pasar de destruir del orden de 1.500 puestos de trabajo diarios, como ocurría cuando llegamos al gobierno, a en este momento estarse creando más de 1.400 puestos diarios, es gracias, entre otras cosas, al esfuerzo de la sociedad, pero también a una legislación que lo ha permitido, que es la reforma laboral. Por lo tanto, totalmente de acuerdo con mantener y perfeccionar la reforma laboral. Si algo hace falta para que se cree empleo es estabilidad política y estabilidad económica y una legislación que apoye también a aquel que quiere crear su propia iniciativa o aquel empresario o pequeña empresa que quiere poner en marcha una actividad. El 75, casi el 80% de los contratos que en este momento se están firmando en España ya son contratos indefinidos, pero somos conscientes de que no es suficiente y ahí es donde queremos seguir avanzando en la próxima legislatura con las reformas que sean precisas y necesarias para dar estabilidad a ese tipo de contratación. Teñen agora un segundo turno de réplica de 20 segundos. Comezamos por Isabel Cendán, de Ciudadanos. Bueno, yo me llama la atención que el Partido Popular esté tan contento con la situación del mercado laboral. Creo que lo que han hecho hasta ahora ha sido parchear la situación. Es cierto que hay muchos contratos, pero no es cierto que la mayoría sean indefinidos, son contratos temporales que lo único que hacen es precarizar el mercado, precarizar a la gente. Tenemos muchos trabajadores pobres y son contratos que ahora los tienen, pero que saben que con visos de muerte, ¿no? Es decir, en 6 meses no hay contrato, con lo cual es una rueda que no pone solución. Olalla Rodil. Sí, eu, para alén da temporalidade que reflicten os propios datos do Ministerio de Traballo, tamén hai que ter en conta que a emigración xuvenil maquilla os datos do desemprego, non? E as persoas que abandonan as listas como demandantes de emprego pola falta de oportunidades. E despois, a respecto do emprendemento, unha das cuestións da que non se fala nunca é que a maior parte das persoas autoempregadas se dan de baixa na actividade cando perden as axudas, non? O que habería que flexibilizar as cotizacións á Seguridade Social das persoas autoempregadas. Margarita Pérez Herraiz. Ben, frente á promesa de solucións do Partido Popular de hai 4 anos, a realidade hoxe na provincia de Lugo é que hai menos xente traballando, que a xente que non traballa ten menos protección para o desemprego e que a xente que traballa traballa por un salario máis baixo. E por riba, nos números tamén das persoas que están a traballar, o que pasaba é que donde antes traballaba unha persoa, ahora están a traballar dúas. Miguel Anxo Fernán Vello. En Marea está por un traballo digno e por unha vida plena das persoas. Isto vai asociado. Cando dicimos que hai que derrogar a reforma laboral, referímonos a que hai que recuperar os dereitos laborais perdidos, porque foron perdidos, foron anulados. E hai que levar a cabo tamén un novo estatuto do traballador e da traballadora. É fundamental para crear riqueza e para crear progreso. Joaquín García Díaz. Bueno, lo que ha quedado claro es que hace 4 años lo que hablábamos era de que no había ni contratos temporales ni contratos indefinidos, solo había paro. Ahora ya hay trabajo y lo que debatimos es si el contrato es adecuado o si hay que mejorar las condiciones. No estamos contentos. Vamos a seguir trabajando, no estamos satisfechos, pero vamos por el buen camino y queremos perseverar en esa tendencia. Pregúntolles agora pola política fiscal e impositiva que propoñen para os cidadáns. Comeza abrindo esta pregunta Olalla Rodil. Desde Nós Candidatura Galega, ademais, creemos que unha das cuestións que se van poñer enriba da mesa de debate a partir da vindeira lexislatura vai ser precisamente o modelo de financiamento, non? En ese sentido, nós defendemos para Galiza un modelo de concerto económico de tipo cupo, que é moi semellante ao que conta hoxe en día xa Euskadi. En ese sentido, non recadar a través dunha axencia tributaria galega os impostos aquí, ademais dunha maneira que sexa verdadeiramente redistributiva da riqueza. En ese sentido, que apostamos é porque pague máis quen máis ten, pero tamén que pague aquí quen non está pagando. Falo, por exemplo, que antes facíamos mención á tarifa eléctrica, a esas grandes empresas enerxéticas que teñen o domicilio fiscal en Madrid, a pesar de que desenvolven a súa actividade aproveitando recursos galegos, que teñan a obriga de pagar os seus impostos aquí, que é donde desenvolven a súa actividade, e somos nós os que padecemos os seus prexuizos ecolóxicos. Margarita Pérez Herráiz. Ben, nós consideramos que hai que mellorar a progresividade do sistema fiscal, que pague máis quen máis ingresa, e tamén hai que homoxeneizar que os impostos sexan en función da renda e non da orixe da renda. Agora quen está a pagar máis son as rendas de traballo. Pensamos que isto hai que equilibralo. E pensamos tamén que hai que modificar o sistema fiscal que afecta aos autónomos para que paguen en función dos beneficios reais que teñen. Tamén consideramos que hai que modificar as chamadas SICAV para que teñan máis control e que non poda unha persoa ter un 90% ou 99%, me parece que incluso pode chegar a ser do capital das sociedades. É fundamental, creo que non o dixe, a loita contra o fraude fiscal. Mellorar, sempre hai marxe para mellorar a loita contra o fraude. Miguel Anxo Fernández Bello. En Marea temos un programa moi realista, moi cos pés na terra, porque estudamos realmente os problemas da xente. Neste ámbito, En Marea está por unha fiscalidade xusta, solidaria e redistributiva. Isto casi parece sentido común. Por unha progresividade fiscal. Os impostos adaptados á capacidade económica. Exención de impostos nos casos precisos ou necesarios e elevación de tipos ás grandes empresas. Da mesma maneira, todo forma parte dun paquete, todo está armonizado nunha estrutura lóxica de actuación. Hai que promover o bloqueo efectivo dos paraísos fiscais. Non se pode consentir esta realidade dos paraísos fiscais e a loita contra o fraude, a evasión e a elusión fiscal. Joaquín García Díez. Bueno, el Partido Popular ya en esta legislatura, después de haber tenido que subir los impuestos, perdón, en su primera etapa, en los dos primeros años, ya ha aplicado una rebaja en el IRPF por dos veces consecutivas. Creemos que es mucho mejor que si la economía se va afianzando, la política sea de rebajar impuestos, y así en nuestro programa electoral contemplamos la bajada de 2 puntos en toda la escala del IRPF. De esta manera el dinero quedará en manos de los ciudadanos, que propiciarán un ciclo de consumo y de actividad económica. Entre las medidas que nosotros también contemplamos están los incentivos fiscales a la creación de los puestos de trabajo o, como acabo de decir, seguir bajando impuestos en la escala del IRPF. Ya se ha hecho y en la provincia de Lugo y en Galicia ya hay una media de 330 euros que van a quedar en los bolsillos de todos los lucenses durante la próxima durante el próximo año con esta bajada del IRPF. Isabel Cendán. Bien, nosotros de Ciudadanos lo que pretendemos es que pagar impuestos sirva para algo, que los ciudadanos puedan ver en qué se gasta el dinero, ¿no? Y luego, en cuanto al IRPF, lo que pretendemos es una bajada que ronda una media del 3% y vía IRPF también es desde donde se va a financiar el complemento salarial garantizado, que va dirigido a aquellas rentas más bajas. Por ejemplo, para una pareja con 2 hijos que gane unos 18.000 euros al año, el complemento salarial ascendería a los 4.000 euros. En cuanto al impuesto de sociedades, nosotros proponemos un tipo que sería del 20% y eliminaríamos las deducciones fiscales, ¿no? Porque muchas veces el dinero se recauda pero se escapa por ahí, ¿no? Entonces pretendemos evitar esas desviaciones y no quería dejar de lado hablar del impuesto de sociedades, de sucesiones, perdón, que lo que queremos es armonizarlo en todo el territorio y que solo lo paguen aquellas rentas más altas. Solo pagarían aquellas herencias que superan el millón de euros por hijo, con lo cual quedaría relegado a un extracto muy elevado de la población. Turno de réplica, comeza Nós Candidatura Galega, 20 segundos. Eu, máis que replicar, incidir de novo na necesidade de que se abra precisamente ese debate, que Galiza conte con un modelo de financiamento distinto. No modelo actual, para que nos fagamos unha idea, os concellos menores de 5.000 habitantes, que son a práctica totalidade da nosa provincia, o meu, por exemplo, é un deses casos, no meu ademais hai menos de 700 habitantes, percibimos 111 euros por habitante, cando ademais as necesidades poboacionais son maiores que noutros territorios, mentres que a media do conxunto do Estado son 253 euros. Margarita Pérez Herraiz. Nós creemos na capacidade de redistribución da administración do Estado e para eso fai falta pagar impostos, pero non compartimos que houbera xa unha rebaixa, se rebaixou máis os grandes ingresos, as clases medias e traballadoras non tiveron esa rebaixa fiscal. España é ademais un país con unha baixa recadación. Por certo, habería que incorporar o imposto ás transaccións financeiras internacionais. Miguel Anxo Fernández Vello. En Marea pensamos que Galiza forma parte dun plano internacional. En Galiza tamén hai multinacionais e hai grandes empresas. Hai que aplicar unha taxa sobre as transaccións financeiras internacionais. Eu antes dixen outras cousas, pero son moitos os temas que temos no noso programa neste sentido. E hai que levar a cabo unha nova política comercial asentada na cooperación. Pensamos que ese sentido da cooperación é moi importante para atinxir altas cotas de progreso. Joaquín García Díaz. Bueno, pues no, al contrario, ni nuevas tasas, ni nuevos impuestos. Yo creo que después del esfuerzo que han hecho los ciudadanos en estos años para salir de la crisis económica, es el momento de bajar los impuestos. Y ahora se pueden bajar, se ha demostrado en estos dos últimos años y vamos a perseverar en esa línea de seguir bajando en el IRPF y, si se puede, el IVA de algunas cuestiones que ya se irán viendo y lo que suceda, pero la línea es bajar impuestos. Perdón, non me refiro a taxas aos cidadáns, as taxas ás altas empresas e aos grandes grupos financeiros. Non aos cidadáns nunca, os cidadáns nunca. Ese tema, Isabel Cendán Pecha. Bueno, yo echo de menos más concreción, ¿no?, en los programas del resto de partidos en ese sentido. Vamos a bajar los impuestos, pero no se sabe cuándo, no sabemos de dónde vamos a sacar el dinero. En ese sentido, creo que nuestro proyecto es serio, se explica perfectamente de dónde va a salir el dinero, cuánto va a costar cada una de las medidas. He explicado antes cuáles van a ser nuestros tipos impositivos y esperaría lo mismo del resto de formaciones. Pregúntolles agora polo sector lácteo, que tan de actualidade está pola tractorada que estamos vivindo estes días, que medidas levan para axudar a que este sector poida vivir do seu traballo? Comeza este bloque, un minuto, Partido Socialista. Ben, creo que xa comentei algo. Hai uns meses se firmou parte das organizacións, firmaron un acordo que outra parte xa consideraban que non recollía as cuestións máis importantes e que por riba non tiña garantías de cumprimento. Eso xa se demostrou, non se cumpriu o que estaba previsto. Por exemplo, se incrementaba o leite aos consumidores, se incrementou en 5 céntimos, pero eso non repercutiu aos productores, que somente lles chega unha décima parte. Non se definiu cual é o precio sostible de todas as partes da cadea e de momento non se publicou o contrato, non sei se está a piques de publicarse agora. E por riba non tiña sancións, polo cual non se cumpriron. Nós pensamos que é preciso abordar eso de forma inmediata, que eses acordos definan cal é o precio, que teñan garantías de cumprimento e máis a medio prazo é necesario modificar a lei da cadea alimentaria para que as relacións entre todos os eslabóns da cadena sean máis equilibradas e non estea a pagar sempre o productor. En Marea. Sí, está ben claro que volvo ao principio de realidade. Están os gandeiros, están os labregos cunha segunda tractorada manifestándose en reivindicación dos seus dereitos elementais básicos como produtores. Perden 2,3 céntimos por cada litro producido e pechan en Galiza actualmente, segundo datos da Interprofesional Láctea, 80 explotacións gandeiras, o que equivale case a tres diarias. Iso non se pode permitir porque iso é un afundimento total da economía e tócalle a Lugo de xeito moi especial. Queremos un rural vivo, queremos soberanía alimentaria, queremos pór en valor o social e o ambiental no agro galego e queremos un tecido industrial anovador que se aplique tamén ao noso mundo rural, que tan necesitado está. Partido Popular. Bueno, el Partido Popular, y a través del Gobierno ya en esta legislatura, ha hecho importantes esfuerzos en la dirección de mejorar las condiciones en las que trabajan los ganaderos, especialmente en el sector lácteo y especialmente en Galicia. La reforma de la PAC fue negociada inicialmente por el Partido Socialista en condiciones que aportaban del orden de 220 euros por hectárea, sin tener en cuenta la ganadería, la llamada tasa plana, y nosotros conseguimos en el último momento, pero se consiguió pasar a unas 500 euros por hectárea de ayudas de la PAC. Incluyendo y priorizando a la ganadería. Pero eso ya es historia, ahora hay que seguir avanzando. La ley de la cadena alimentaria de la que se ha hecho aquí mención es muy importante porque da transparencia en todas las relaciones entre las partes implicadas y el contrato entre los ganaderos y la industria, contrato al que se ha referido también alguna de las personas que ha intervenido hace un momento, es un paso que ya hemos comentado en algún debate anterior, es un paso que está a punto de verse ya convertido en realidad y es por el que apostamos nosotros, un contrato que garantice los derechos y los precios dignos para los agricultores. Sí. Pero que os gandeiros non están de excursión, non están... Yo creo que las Perdón. Claro, que as Sí. normas están para cumprir, Vale, ben. No, é que Sí. pensei que estábamos xa entrando no debate. Pido disculpas. Tócalle agora o seu minuto, Isabel Cendán. Bien, las medidas que nosotros aportamos para el sector lácteo son, en primer lugar, prohibir la venta pérdida. No es de recibo que haya leche que se esté vendiendo al público a un precio inferior al coste de producción. Entonces nosotros pretendemos prohibir esas medidas y castigarlas. A mayores, apostamos por una ley de protección de márgenes que haga que cuando los márgenes de beneficios no hagan viable una explotación ganadera, lo que hay que hacer es tirar de ese seguro que asegure esa viabilidad, ¿no? Cuando los costes se incrementan o el precio baja demasiado. A mayores, apostamos por el consumo de proximidad, tratando de potenciar el consumo de la leche fresca frente a la leche utilizada, apoyar a los ganaderos para que se agrupen y se hagan fuertes para poder negociar en condiciones de igualdad con las grandes empresas del sector lácteo y también abundando en lo que dije antes, queremos diversificar el producto también porque tenemos una materia prima muy buena y apostamos por empresas del sector, pues, de derivados lácteos. Olalla Rodil, Nós Candidatura Galega. En tres medidas básicas. Unha é a fixación dun prezo mínimo que imposibilite a venda en orixe por debaixo dos custes de produción, igual que existe un salario mínimo interprofesional. Despois dirán que é ilegal, non? A segunda é apostar pola transformación desde aquí, desde Galiza, cunha industria que xere produtos derivados, valor engadido e, polo tanto, riqueza que poida fixarse no territorio, unha medida que ademais axudaría a fixar poboación nos espazos rurais e combater ese proceso de despoboamento e avellentamento que tanto padecemos. E a terceira, necesitamos acceso ás terras. Temos a maior parte da terra agraria útil en condicións de abandono que necesita este país é un modelo de ordenación territorial e de desenvolvemento dos usos da propia terra para dar acceso ás gandeiras e aos gandeiros a novas extensións de terreo que ademais reduzan os custes de produción a través, pois, dun modelo de manexo do gando máis extensivo e natural. Neste turno no que van a ter 20 segundos de réplica é cando xa se poden interromper un pouco, sí, respetando. Pido disculpas pola interrupción brevísima, que tampouco é para tanto, non hai gravedade de ningún tipo, estamos nun debate e as normas están para cumplilas, efectivamente, pero os gandeiros... No, comeza o Partido Socialista. Perdón. Ben, a ver, que a lei non está a cumprir a súa finalidade é evidente polos desequilibrios entre todas as partes da cadea. As perdas están absolutamente concentradas nos productores. Pensamos que é preciso definir cal é o prezo sostible, que o contrato homologado sexa máis concreto, que están a propoñer agora como modelo parécenos que carece de concreción e que a figura do mediador sexa obrigatoria. Miguel Anxo, agora sí. En Marea fai súas as reivindicacións dos gandeiros nesta segunda tractorada, dos mariñeiros do cerco, que non están nin os gandeiros de excursión, que están tendo custos económicos pola súa presenza, polo seu mantenimento, pola súa resistencia e polas súas reivindicacións, e os mariñeiros do cerco non están acampados facendo pícnic diante da sede da Xunta. Esa é a realidade, esa é a realidade das persoas que sofren no día a día o desprezo por parte do poder gobernante. Partido Popular. Pues sí, evidentemente, ya lo anunciaban. Yo voy a decir que es ilegal un contrato y que no tiene nada que ver un salario mínimo interprofesional con ventas a pérdidas o precios mínimos fijados por ley. Ahora en campaña podemos prometer lo que queramos, pero yo creo que hay que respetar siempre la legalidad. Con el sector hay que avanzar conjuntamente, administración y sector, en dos líneas importantes: agrupación, concentración de explotaciones y transformación de nuestros productos. Esa es la clave. Ciudadanos. Bueno, yo creo que hay que ser serio con esta gente, que ya se lo merecen, llevan muchos años tomándoles el pelo. Oigo otras formaciones políticas como Marea, que dice que no se puede permitir, estoy completamente de acuerdo, pero echo de menos en su discurso soluciones al respecto. Temos solucións al respecto. Pues podía haber aprovechado para decirlas, ¿no? Que non, y luego son vostedes non teñen solucións. Bueno, yo he enumerado unas cuantas. En cuanto al PP y al PSOE, nuevamente se echan la culpa, unos están en el gobierno, otros que es culpa de la PAC. Yo creo que lo que hay que pensar es en esa gente y darle soluciones. Olalla. Ben, eu fago mención a unha das lendas, non, que podíamos ler nas faixas estes días, non? Non queremos axudas, o que queremos é vivir dignamente do noso traballo. A cuestión do prezo mínimo en orixe, o dumping hoxe, vender por perdas xa é ilegal, non se persegue e é unha competencia autonómica en materia de consumo. Nós o que apelamos é á vontade política para dar solucións aos problemas da nosa xente. Pasamos xa ao segundo bloque de preguntas. Falamos da sanidade, que é unha cuestión moi sensible e que sufriu durante a crise. Terán ese primeiro minuto para expoñer as súas ideas e 20 segundos nun segundo turno para responderse. Esta pregunta ábrea María Miguel Anxo. Aproveito para dicir que Ciudadanos é quen participa cos seus candidatos e candidatas nos mítines nas diversas provincias. Parece como se estivesen agachados e non tivesen nada que dicir. Nós no tema da saúde estamos evidentemente, porque somos unha forza progresista e unha forza política dun carácter humanista, estamos por unha saúde pública, universal, gratuita e de calidade. E iso faise con vontade política, hai que aplicar políticas e hai que aplicar un enfoque transversal neste conxunto de políticas que afectan á sanidade. Hai que afortalar a atención primaria. Como se fai? Con vontade política e con diñeiro investido para que iso se cumpra. E como se amplía a carteira de medicamentos? Pois do mesmo xeito. Como se regula a decisión sobre a propia vida? A eutanasia, o dereito á eutanasia, pois tamén con vontade política. Como se fai, como se leva a cabo unha investigación pública en todos os eidos da cadea sanitaria e farmacéutica? Pois tamén con vontade política e con diñeiro aplicado para que iso sexa efectivo. Partido Popular. Pero también aquí en este campo hay que recordar el punto de partida. Si cuando el gobierno llega se encuentra una deuda en el sistema sanitario del orden de 16.000 millones de euros, no es igual que empezar sin tener que afrontar esa deuda. Se hizo frente a esa deuda, se pagó y hoy está saneado el sistema sanitario español. Incluso hubo comunidades autónomas, y las hay a día de hoy, como Cataluña, que han dejado de pagar a las farmacias y a las que el gobierno tuvo que poner en marcha planes de ayudas concretos para que estos proveedores no se quedaran sin cobrar. Es decir, no es verdad que se haya reducido la sanidad a pesar de esta situación de partida, sino que ahora hay todavía más profesionales, hay más españoles que se benefician del sistema sanitario español. Hay más de 200 nuevos medicamentos innovadores como los que sirven para curar el 96% de los casos de hepatitis C. Se han emitido 800.000 nuevas tarjetas sanitarias que antes no había. Es decir, con el Partido Popular el copago asistencial no existe en España. Ciudadanos. En primer lugar, aclarar que he ido a todos los actos de mi partido en mi provincia, no me he escondido en ningún momento. El que está usted hablando es en Coruña, no tiene, o sea, eso no es de mi territorio, por decirlo así. En este caso, centrándonos en la sanidad, nosotros proponemos una sanidad igual para todos, con independencia del lugar de residencia de cada uno de los ciudadanos. Apostamos por fortalecer un catálogo común de servicios cuya financiación esté garantizada por el Estado y darle además blindaje constitucional. Estamos completamente en contra del copago sanitario. La sanidad ha de financiarse a través de los impuestos y trabajaremos para que en aquellas comunidades autónomas en las que sí existe este copago sanitario, pues tratar de eliminarlo, ¿no? Y a mayores, proponemos también una tarjeta sanitaria que funcione en toda España, porque ahora mismo cada comunidad autónoma tiene su propia tarjeta y a veces da problemas, ¿no? Hemos observado casos que a veces es más fácil que nos atiendan en otra comunidad autónoma con una tarjeta de otro, la tarjeta internacional, ¿no? Que con europea me refiero, que con la propia tarjeta de la comunidad autónoma. Nós, Candidatura Galega. Ben, nós defendemos unha sanidade pública, universal e ademais en igualdade de condicións para todas as persoas. Aquí mesmo, na propia provincia de Lugo, atopámonos nunha situación tan complexa, non, como que o servizo de hemodinámica do Hospital Lucus Augusti só funciona en horario de oficina, entón só poden darche os infartos de 8 a 3 da tarde, non? O que nós abogamos é porque non se vincule de algunha maneira a sanidade ou a calidade da sanidade ás grandes obras públicas, non? Temos grandes hospitais, pero o que non temos son condicións de asistencia sanitaria adaptadas ás. necesidades e á realidade do noso país. Nese sentido tamén se nos fixamos, Galiza no seu conxunto, pero a provincia de Lugo máis no concreto ten unha poboación moi avellentada, pero tamén moi dispersa. Non é o mesmo se che dá un infarto nos Ancares que se che dá un infarto aquí no barrio de, pois non sei, no barrio ou na Ronda da Muralla. Entón, nese sentido, o que nós defendemos é contar coa sanidade, coas competencias, que xa contamos con iso, pero facer un exercicio efectivo desas competencias e garantir que toda a nosa poboación teña dereito a unha asistencia de calidade. Partido Socialista. Ben, en primeiro lugar, a débeda que atopou Mariano Rajoy ao chegar ao goberno era fundamentalmente das autonomías nas que xa estaba a gobernar o Partido Popular. Nós consideramos que o sistema sanitario está, como o resto dos servizos públicos, dos sistemas públicos, está a correr graves riscos por falta de orzamento. Os axustes que é certo que había que facer, en lugar de facelos, o goberno do Partido Popular o que fixo foi recortar no máis elemental para as persoas. É preciso recuperar orzamento para o sistema sanitario, é evidente para todas as persoas que hai máis tempo de espera, que os profesionais están a traballar con moitas dificultades, mesmo con contratos de días. Nós propoñemos, despois de 30 anos de vixencia dunha lei tan importante que aportou tanta equidade ao conxunto da poboación, é preciso unha nova lei que volva a garantizar a atención sanitaria de calidade e pública para todas as persoas. Comezamos agora xa o turno de réplica desta pregunta e comeza Miguel Anxo Fernández. Pois volvo ao principio da realidade, aos datos obxectivos. Acábase de coñecer a cifra no Estado español de 5.000 persoas falecidas, 5.000 persoas falecidas por falta de tratamento en tempo e forma, no caso dos afectados pola hepatite C. Isto é así. Alguén pode explicar por que se produce isto? Hai que derogar, ademais... Remátase o tempo. Partido Popular. La deuda existía, a la deuda se hizo frente y vuelvo a recalcar lo importante, que es que se ha recuperado para muchos colectivos que antes no tenían acceso a la sanidad pública esa posibilidad, que hay más tarjetas sanitarias, que no existe el copago asistencial y que 1 millón de parados de larga duración no pagan hoy los medicamentos. Ciudadanos. Bueno, yo quería aprovechar esta intervención para hacer hincapié en la manifestación de hoy por la salud, ¿no? Porque es verdad que tenemos un hospital estupendo, pero que está absolutamente desaprovechado y creo que ahí tendríamos mucho que decir, ¿no? En lo que hablaba antes de fortalecer los servicios sanitarios a prestar y en este caso nuestro hospital está completamente desaprovechado. Nós, Candidatura Galega. Nós insistimos, non, en que se aproveitou a crise económica para deteriorar os servizos públicos, entre eles a sanidade, que foi unha forma de derivar pacientes en moitos casos tamén aos propios hospitais privados. O que nós defendemos é o dereito de todas as persoas a gozar dunha atención sanitaria pública de calidade con carácter universal e, reitero, independentemente daquel lugar que ocupen xeográficamente. Partido Socialista. Os axustes non se poden facer recortando nos servicios públicos. O Partido Popular ten a intención de seguir a gobernar, de seguir baixando a porcentaxe de produto interior bruto que se dedica á sanidade. Así o ten escrito nos documentos que manda a Unión Europea. Nós queremos evitar eso. Consideramos necesario recuperar a porcentaxe de produto interior bruto dedicada á sanidade para dar satisfacción ás necesidades das persoas. Pregúntolles agora pola educación, semella que España non dá chegado a un acordo unánime en canto a reformas educativas. Que medidas levan neste eido? Comeza esta pregunta o Partido Popular, Joaquín García Díaz. Bien, pues al igual que en otros campos a los que nos hemos referido anteriormente, aquí tampoco partíamos de cero. Hay una especie de opinión generalizada de que las leyes de educación han sido del Partido Popular y que ha habido bandazos, cuando la verdad es que nunca hubo ninguna ley en vigor del Partido Popular hasta esta última que se aprobó, hasta la LOMCE, las demás habían sido todas de gobiernos socialistas. Los resultados estaban a la vista, los informes PISA nos decían que estábamos ocupando lugares muy bajos en asignaturas como matemáticas, 10 puntos por debajo de la media de la OCDE. También nos decían que el fracaso escolar era importante y ahí se ha conseguido durante esta legislatura que el abandono en la educación se haya reducido en casi 6 puntos. Se ha dignificado la formación profesional, algo importante también, que ha aumentado en un 30% el número de matriculados, casi 800.000 alumnos. Y de cara al futuro, pues seguiremos por este camino, aumentando recursos para becas y ayudas, y trabajamos por la integración también de los estudiantes universitarios en el mundo laboral. Ajá. Ciudadanos. Para Ciudadanos la educación es una prioridad absoluta, de hecho sería la primera de las medidas que llevaríamos a la práctica. Es necesario desarrollar un plan nacional por la educación, un pacto de todos los partidos, porque necesitamos una ley para una generación, no para una legislatura, que es lo que está pasando desde que estamos en democracia. Queremos que haya una escolarización obligatoria entre los 0 hasta los 16 años. Ahora mismo la escolarización en la etapa más temprana, de 0 a 3 años, no es universal y gratuita, y eso fomenta desigualdades. Nosotros querríamos ayudar por ahí a las familias con menos recursos. Queremos una educación trilingüe, que todos los niños salgan del colegio hablando correctamente inglés, castellano y gallego. A mayores, quiero dejar claro, porque lo he oído por la calle que se ha dicho, que queremos que los profesores dejen de ser funcionarios. Es mentira. Nosotros queremos que los profesores sean el espejo en el que nuestros hijos se miren, que recuperen el prestigio que han ido perdiendo en los últimos años, y lo que sí que pretendemos es que en el caso de que no cumplan con su cometido se les pueda sancionar. De eso a que queremos que dejen de ser funcionarios hay una interpretación torticera del programa. Sí. Nós, Candidatura Galega. Ben, eu un pouco na liña, non, que defendíamos tamén para a sanidade pública, hai que manter a calidade e o carácter público tamén da educación. En ese sentido, eu creo que hai que derrogar a LOMCE, primeiro porque non contou co consenso por parte da propia comunidade educativa, foi numerosísimas veces rexeitada nas rúas, tanto por parte do estudantado como por parte dos propios colectivos de profesores, e despois reforzar tamén a condición de Galiza en materia de educación e apostar non polo desenvolvemento de plans educativos que combatan verdadeiramente o fracaso escolar, pero que non pasan por aplicar ou aprobar leis partidistas, e ademais con un amplísimo contido ideolóxico, como foi unha das grandes denuncias a respecto da LOMCE. Non? O que temos é que apostar por crear coñecemento, por xerar coñecemento e ademais a través da educación pular por un modelo de relacións entre as persoas completamente distintos. ao principio falábamos desa violencia machista, a educación é precisamente a coeducación e a educación en igualdade a ferramenta e a chave para transformarmos tamén a sociedade. Partido Socialista. A educación é a principal ferramenta para a igualdade de oportunidades, por eso tamén en educación é preciso recuperar orzamento para abordala axeitadamente. Hai que modificar a lei que aprobou o Partido Popular en solitario e facer unha con consenso en primeiro lugar coa comunidade educativa e logo intentar consensuala co maior número de partidos posibles. Hai que recuperar o concepto de dereito subxetivo das becas que antes tiñan e que agora desapareceu. Mesmo tendo os requisitos para acceder a unha beca, se non hai orzamento ou non a cobras ou cobras moita menos calidade. Hai que fortalecer a formación profesional e nós tamén propoñemos universalizar a oferta de prazas educativas entre os 0 e os 18 anos. Marea? En Marea entendemos a educación como un investimento de futuro. Con vontade política concibimos unha educación pública, unha educación integral, gratuita, laica, equitativa, solidaria, participativa, ecolóxica, intercultural, inclusiva e democrática, porque hai que garantir o acceso sen discriminación e igualdade real de oportunidades. Non? Quedábanlle 30 segundos. Ben. Que hai que derrogar a LOMCE, pois é algo que casi o indica o sentido común, como xa se dixo, dada a oposición da comunidade escolar, dada a oposición dos máximos expertos en pedagoxía e en educación, en fin, é unha lei que é un atraso histórico para o conxunto do Estado español. E hai que rematar co incumprimento por parte do Estado da Carta Europea das Linguas Minoritarias. E aquí refírome ao galego, que é o máximo símbolo da nosa identidade nacional. Agora sí que é o turno deses 20 segundos que teñen para retrucarse, e comeza Joaquín García Díez. Bueno, yo creo que si en algo me pareció percibir cierta dosis de aproximación o de acuerdo es respecto a la necesidad de llegar a un entendimiento y a un pacto, ¿no? Yo diría pacto de Estado, como en otros sectores y como en otros campos, como puede ser la lucha contra la violencia de género. Son temas en los que yo espero que alcancemos en la próxima legislatura importantes acuerdos. Isabel Cendán. Quería aprovechar esta oportunidad también para hablar de una bolsa específica de profesores para dar clases a aquellos niños con enfermedades que no pueden ir al colegio. Entonces sería como un cuerpo de profesores que en vez de trabajar en un colegio, pues trabajarían en ese sentido. Y querríamos también reducir la tasa de repetición, que es una de las más altas de Europa, e invertir ese dinero en profesores de refuerzo, una enseñanza más individualizada. Olalla Rodil. Eu apelaría a menos pactos e máis actuacións. Non podemos estar de acordo en combater a violencia machista e despois aprobar unha legislación educativa que, por exemplo, legaliza por primeira vez na historia a segregación por sexos nas aulas. E é así. Partido Socialista. Ben, eu quero insistir no concepto de becas como dereito e ademais, que non o mencionei antes, tamén temos no programa a posibilidade, a oferta de, creo recordar que son 700.000 prazas para os xoves que abandonaron os estudios para que podan recuperar a súa formación e obter habilidades que lles aproximen máis ao mercado laboral. Miguel Anxo. Eu creo que si falamos de violencia de xénero, de femicidio ou de feminicidio, que é o asesinato directo das mulleres, pois sobran as palabras, hai que pasar aos feitos, hai que crear xulgados específicos ben dotados, especializados en violencia de xénero. Hai que dotalos e teñen que porse en funcionamento, porque esa é unha arma fundamental xunto coa educación para eliminar esta lacra. Fálolles agora da natalidade, relacionado con isto, España cada vez perde máis poboación. Que medidas levan para fomentar a natalidade? Comeza Ciudadanos, un minuto. Bien, nosotros lo que pretendemos, sobre todo lo que es una despoblación en el medio rural, y para ello nosotros pretendemos garantizar la prestación de servicios básicos. Para ello proponemos eliminar las diputaciones, fortalecer los ayuntamientos a través de mancomunidades que presten servicios al mismo nivel que en las ciudades, ¿no? Pues bibliotecas, guarderías, en ese sentido. Queremos también revitalizar el medio rural apostando por sectores con futuro, como puede ser en la ganadería, pues la raza rubia gallega, o en la agricultura, cultivos con futuro también, como pueden ser la seta, ¿no? Queremos eliminar la brecha digital entre el campo y la ciudad. Si Internet puede llegar al campo en las mismas condiciones que en la ciudad, esto supondría una prestación de servicios de mayor calidad y además ayudaría a conciliar, ¿no?, a la conciliación familiar. Medidas para la conciliación: una baja compartida y obligatoria entre padre y madre de 8 semanas cada uno y a mayores otras 10 semanas que se pueden dividir. Queremos también hacer un pacto por los horarios para que podamos salir antes de trabajar, bueno, y más, pero bueno. Nós, Candidatura Galega. Ben, a ver, a crise demográfica non pode analizarse sin ter en conta a emigración xuvenil. Galiza perde poboación por dúas vías, a xente que marcha, sobre todo menores de 35 anos, e os fillos e fillas que non teñen aquí. Entón, a taxa de natalidade ou incentivar a natalidade non vai ser a solución aos problemas demográficos de Galiza, que acumula ademais unha maior cifra de mortes que de nacementos desde o ano 86. O que temos é que apostar por xerarmos condicións de vida dignas aquí na Galiza para garantir que a poboación permaneza tanto no rural, xa se ten falado a respecto do despoboamento, como tamén nos núcleos urbanos. E iso pasa por unhas mellores condicións laborais e, sobre todo, polo acceso a postos de traballo en condicións de dignidade e o acceso tamén a servizos básicos e fundamentais, o meu caso, por exemplo, naqueles espazos máis afastados non dos núcleos urbanos, como pode ser a montaña de Lugo ou incluso o sur da nosa provincia, que é donde as cifras ou taxas de despoboamento e tamén de empobrecemento son máis elevadas. Partido Socialista. É evidente a situación de problema demográfico que temos. Temos a ventaxa de ter unha porcentaxe de persoas maiores de 80 anos que o conxunto do Estado, pero temos a desventaxa de ter unha menor taxa de menores de 15 anos e a mí paréceme aínda máis grave que esa diferencia é todavía maior nos menores de 30 anos. Eso está relacionado, como dice Olaia, con que os xoves están a emigrar. Isto haino que abordar. con medidas de apoio ás familias de todo tipo, empezando por servizos públicos de calidade e de apoio mesmo económico, pero eu penso que é fundamental refortalecer o sistema productivo. Por moito que haya servizos públicos espallados pola provincia, se a xente non ten de que vivir, non pode permanecer na provincia e migra a outros sitios onde teña mellores posibilidades. É fundamental un plan demográfico e nós hai tempo que vimos reivindicándolo. En Marea. Pois estes son datos da propia Xunta de Galicia. Lugo perde poboación. Nos últimos 10 anos, Lugo perdeu o 10,3% dos seus habitantes. Isto é algo grave, é algo grave en sí mesmo. 46 persoas deixan o noso país na actualidade diariamente. No primeiro semestre, xa falando en conxunto, en toda Galiza, no primeiro semestre deste ano en curso, 2015, foron 12.000 persoas as que abandonaron o país, porque volve a lacra da emigración. Claro, se nos centramos en Lugo, pois hai que levar a cabo unha defensa, vontade política e investimento, claro, da capacidade de produción de alimentos, da capacidade do fomento da agricultura de pequena escala e de proximidade, en fin, son moitas, non hai tempo para explicalas, son moitas as materias e as solucións que se poden aplicar. Partido Popular. Bueno, es evidente que la natalidad no está al margen de la situación económica. Se ha comentado aquí, es fundamental una cierta estabilidad en un empleo, tener opciones de trabajar en una zona para poder formar una familia y, una vez formada también esa familia, la natalidad es el pilar fundamental que sustenta después esa familia, es la garantía de la continuidad de esa familia. Pero sin esa estabilidad, cualquier otra medida carece de sentido. Si ahora estamos saliendo de esa crisis económica y se han ya sentado las bases para que podamos seguir creciendo de manera constante como en estos últimos años, ya en estos dos últimos años, para la próxima legislatura nosotros contemplamos un plan integral de apoyo a la familia que tiene una validez de 2 años con más de 16.000 millones de euros que lo contemplan para apoyarlo con actuaciones de conciliación, de empleo, de maternidad, que garantiza el apoyo a las familias con especiales necesidades y favorece la solidaridad entre generaciones. Neste segundo turno no que se poden si interromper, comeza a Ciudadanos. Bueno, nosotros abogamos por que se fije población en el rural y para ello, pues abundar un poco más en lo que hablaba antes. Queremos medidas de apoyo a las familias, medidas que fomenten la igualdad real para poder conciliar y que sea más fácil poder incrementar la natalidad, y a mayores dotar al rural tanto de servicios, lo que antes hablaba, como de trabajo para que puedan trabajar allí. Olalla. Eu, en relación, por non seguir non afondando un pouco na liña, gústame a idea dun plan de apoio á familia, non sei que tipo de familia, porque, por exemplo, nesta legislatura as mulleres lesbianas ou as mulleres solteiras ficaron excluídas dos tratamentos de fecundidade asistida, entón non sei se, volvendo tamén un pouco á liña que falábamos da LOMCE, supoño que só será a familia concibida desde unha perspectiva moral xudeocristiana. Partido Socialista. Ben, evidentemente é moi complexo atopar solucións para o problema demográfico máis alá do que comentamos. Eu penso que é preciso un plan demográfico en Galicia, especialmente nas provincias de Lugo e Ourense, que abordaran todos os problemas que inciden nas dificultades que comentamos e das que eu, repito, destaco as económicas. En Marea. Ben, Lugo é unha provincia castigada en moitos sectores. Lugo sofre males endémicos que veñen de atrás, que se ven houbo progreso, efectivamente, hai que recoñecerlo nunha serie de elementos, pois hai tamén un atraso obxectivo, por exemplo, nas vías de comunicación, terrestres, nas vías de comunicación por ferrocarril, non temos tempo. Partido Popular. Yo creo que ya están superados todos los anacronismos, ya nadie habla de familias judeo-cristianas ni otras historias. Los gays, las lesbianas están perfectamente integrados entre nosotros y nunca han tenido rechazo alguno por parte de este gobierno en ninguna de las medidas adoptadas. Y en las medidas que nosotros proponemos está también un sistema de información que agrupe todas las ayudas que se reciben de las administraciones para las familias, que estén agrupadas en una sola entidad. Pregunto iso agora polas pensións, algo tan importante nunha provincia como a Lugo coa poboación tan avellentada. Pregúntolles tanto como se poden manter as actuais como se pode manter o sistema en sí de cara ao futuro. E abre esta pregunta Olalla Rodil, Nós Candidatura Galega. Sí, eu en relación a isto, nós creemos que só se pode manter o sistema de pensións garantindo un posto de traballo, non? Obviamente son as xeracións, unhas xeracións a outras as que garanten que teñan ese tipo de prestación con posterioridade, porque somos nós mesmos quenes facemos fronte ao pagamento desas axudas unha vez que deixamos de traballar coas nosas nóminas todos os meses. Entón hai que apostar polos sectores produtivos e apostar por condicións de traballo dignas e de calidade. Pero nós o que pediríamos é tamén pois que se deixe de xogar ao bingo no casino europeo co sistema de pensións actual, non? Porque no que levamos de legislatura non sei canto diñeiro, pero unha boa tallada do diñeiro que ten que estar garantido para as pensións futuras, pois foi posto a disposición das entidades financeiras para facer fronte ao pagamento da débeda, non? Entón, nós nese sentido o que pedimos é xa para comezar que se deixe de xogar ao póker cos cartos de todos. Partido Socialista. O Partido Socialista defende un sistema público de pensións que sexa sostible. Consideramos que o sistema como coñecemos está a correr riscos e, polo tanto, hai que refortalecelo. Para eso queremos recuperar consenso perdido na Comisión no Pacto de Toledo. É fundamental para fortalecer o sistema público de pensións a reforma laboral e a subida do salario mínimo interprofesional que derivaría en máis cotizacións. Consideramos que o problema, os axustes que había que facer no sistema de pensións pola vía dos gastos xa se teñen feito, que agora o que hai que axustar son os ingresos, conseguir máis ingresos, e si eso non chega para equilibrarlo, sería preciso transferir fondos dos orzamentos xerais ao sistema de seguridade social para que as pensións estiveran garantidas sin recurrir ao fondo de reserva. En Marea. Está ben claro que Lugo é unha provincia con grau moi alto de envellecemento. E acábase de saber, son datos obxectivos, acábase de saber que os 36.000 millóns de euros que o goberno nunha primeira fase entregou aos bancos, á banca, non van ser devoltos. Acábase de saber. E acábase de saber tamén que 33.000 millóns de euros foron roubados polo goberno, roubados entre aspas, á caixa das pensións. Cal vai ser o futuro das pensións dos nosos pais e dos nosos avós? Nós temos que invertir todo isto políticamente, con vontade política, temos que darlle a volta. Partido Popular. Bueno, yo la verdad es que antes de nada decir que por favor se retiren en la próxima intervención, sean entre aspas o entre paréntesis o entre interrogantes, expresiones de robar por el gobierno que acabo, pues las metáforas también se pueden retirar. En cuanto a las pensiones, es evidente a la pregunta que se me hacía que para garantizar un sistema público de pensiones lo que tiene que haber es personas trabajando. De ahí que nosotros insistamos en llegar a esa cifra de los 20 millones de personas en los próximos 4 años que puedan estar cotizando, que puedan tener un trabajo para dar estabilidad al sistema público de pensiones. La afiliación al sistema sube y en este momento por cada nuevo pensionista hay 3 nuevos afiliados y para mantener este ritmo, insisto, son muy importantes las medidas laborales. En Lugo, la pensión media de jubilación ha subido en estos últimos años en torno a un 12%, son 120.000 pensionistas los que se están beneficiando de una estabilidad en el sistema que hasta hace unos años ya no tenían. Ciudadanos? Bien, nosotros en este punto concreto estamos de acuerdo con el Partido Socialista que habría que retomar el Pacto de Toledo. No puede ser que las pensiones sean moneda de cambio o incluso un arma electoralista. Debemos estar de acuerdo por preservarlas y por el futuro de la gente mayor. A mayores, consideramos que las pensiones no se van a tocar, no se van a bajar en ningún caso, y nuestro complemento salarial garantizado para las rentas más bajas también incluye a las pensiones. Y en estos casos, así las pensiones más bajas también se verían beneficiadas por esta medida. Por ejemplo, un pensionista con una pensión de 10.000 euros al año recibiría vía IRPF un complemento de 2.500 euros al año, con lo cual se subirían de forma indirecta las más bajas. Creemos que también las medidas de fomento de la natalidad de las que hablábamos antes son importantes para que haya más gente trabajando y que pueda garantizarse ese sistema de pensiones a través de incentivos fiscales y medidas sociales. Y creemos que también lo que hay que hacer es crear trabajo, y para ello nuestro modelo de contrato único indefinido creo que va a ser determinante para la creación de empleo. Segundo turno de réplica, comeza Olaia Rodil. Ben, eu neste sentido temos que ter en conta que no noso país, tamén polas condicións específicas que temos, Galiza conta cunha das pensións máis baixas do Estado. Hai provincias, é o caso da provincia de Ourense, Lugo é a seguinte, pero no caso da provincia de Ourense e Lugo son as máis baixas do territorio español. Non, nós o que abogamos é por aumentar as condicións de vida e mellorar as condicións de vida das persoas que viven no noso país, e por iso temos que garantir unhas condicións de emprego de calidade e dignidade. Partido Socialista. Ben, é certo que hai que incrementar o número de persoas afiliadas á Seguridade Social. De momento non se chegou ao número de persoas afiliadas á Seguridade Social que había hai 4 anos, pero hai outro problema engadido. Non está a supoñer a proporción nas cotizacións que supoñían antes. Como os salarios son máis baixos, o número de cotizacións non incrementa a cantidade. Ten que ir rematando, non? En Marea. Sí, non teño ningún inconveniente en retirar, xa dixen que era, entre aspas ou entre comillas, a palabra roubados, retiro esa expresión, é unha metáfora e unha metonimia, se se quere, e altéroa por extraídos, non? O sexa, é que isos son datos oficiais. O goberno, para cadrar as contas, viuse obrigado a extraer 33.000 millóns de euros da caixa das pensións, iso é certo. Remata o seu turno Partido Popular. Bien, hoy se pagan más pensiones que nunca desde el año 2011. Como dije hace un momento, se han incorporado muchos pensionistas al sistema y lo que tenemos que procurar, como insisto constantemente en esto, es que haya trabajo y que haya gente cotizando. Todo lo demás podemos hacer aquí lucubraciones, pero si no hay esa base de cotización no será seguro este sistema ni estable. Ciudadanos. Yo creo que muchas promesas, muchas promesas, muchas promesas, pero nuestro sistema de pensiones está peligrando, ¿no? Y máxime cuando ha pasado pues lo que han dicho, que es totalmente cierto, ¿no? Que se mete la mano en un fondo que ha de ser destinado para otro fin. Entonces, eso, creo que ahí sí que debería haber un pacto. Ese dinero es para las pensiones, es para nuestros mayores y para nuestro futuro. No podemos sacarlo de ahí. Moi ben, entramos nese último bloque deste debate, falando de infraestructuras, fágolles a pregunta, a provincia de Lugo está mal comunicada por tren, que medidas levan neste eido? E abre esta pregunta ao Partido Socialista. Ben, as infraestructuras sufriron un freo moi importante durante esta legislatura, non é que se enlentecera, que de algunha maneira sería lóxico pola situación de crise económica, pero hai 4 anos o Partido Popular prometía que as ía afrontar inmediatamente, que non se podía esperar máis tempo. A realidade, como dixe, é que prácticamente desapareceron. É especialmente grave para a provincia de Lugo a desaparición da conexión coa alta velocidade. Sería a única provincia de Galicia que quedara ao marxe da alta velocidade. É certo que hai uns días a ministra Pastor prometeu esa conexión, pero hai moi pouco tempo que se aprobaron uns orzamentos e nos orzamentos non está esa conexión coa alta velocidade. Polo tanto, na nosa opinión non ten credibilidade e, repito, é algo fundamental recuperar esa conexión coa meseta. En Marea. Ben, cando En Marea teña grupo parlamentar galego propio no Congreso, vai centrar esa actuación no que toca as infraestructuras en tres grandes temas. Lugo non debe quedar desunida polo AVE coa meseta. Lugo ten que quedar unida á meseta a través dun tren de alta velocidade con seguridade. Hai que rematar a autoestrada entre Guitiriz e o aeroporto de Lavacolla, é fundamental para Lugo, e hai que unir a Mariña con Ferrol, e hai que facer unha gran autovía, non un corredor, non unha vía rápida, unha gran autovía que una e que propicie un crecemento entre os grandes portos do Cantábrico, que son basicamente o porto de Celeiro e o porto de Burela e o porto de Ribadeo. Partido Popular. Bueno, es evidente que las cifras no debemos saber interpretarlas todos por igual. Decía la portavoz socialista que había un freno en las inversiones y, curiosamente, año tras año, en Galicia, entre un 12 y un 14% de toda la inversión del Ministerio de Fomento en España, entre un 12 y un 14% se ha realizado y se ha llevado a cabo en Galicia. Y a veces la provincia de Lugo ha sido la segunda provincia de toda España en inversión en carreteras. En años anteriores, incluso a la crisis, y no gobernaba el Partido Popular, esa cifra que ahora es del 12 y el 14% no llegaba a ese 8% de aquella etapa. Hay, por tanto, un esfuerzo inversor importante en estos años. Es cierto que quedan cosas por hacer, pero parece que aquí se tiene que hacer todo deprisa y al mismo tiempo con las disponibilidades económicas a las que hemos tenido que hacer frente. Como hablamos de tren, en esta legislatura se ha mejorado el ferrocarril convencional con un Alvia diurno a Madrid y con un tren hotel mucho más moderno, y hay el compromiso del AVE que yo estoy convencido que va a ser realidad. Ciudadanos. Las infraestructuras son determinantes para el crecimiento económico de un pueblo, pero hemos de centrarnos en aquellas que sean realmente necesarias, que el pueblo las pida y las necesite, y que además sean, en la medida de lo posible, rentables económicamente. Estaría muy bien tener una parada del AVE en todas las ciudades, pero nosotros no queremos mentir, no se puede prometer eso. Ahora bien, tenemos un AVE que llega a Galicia y lo que no es de recibo es que los lucenses, para ir a Coruña, echemos la tarde en el ferrocarril, ¿no? Hay que potenciar, modernizar las vías ferroviarias que tenemos, que Lugo esté perfectamente conectado tanto con el sur a través de Monforte como con el norte, con la Mariña, el ferrocarril de la Mariña también, porque no se invierte allí, se tarda más ahora que hace 30 años en ir de un sitio a otro, y lo que digo es que nosotros castigamos las obras faraónicas que no sirven para nada, como puede ser la Ciudad de la Cultura, pero lo que sí que hay que hacer es invertir en infraestructuras necesarias. Nós, Candidatura Galega. Ben, eu estou de acordo con iso, non? Eu creo que se insistiu absolutamente, e volvéronnola a prometer nesta campaña electoral, non? Chegar de Lugo a Madrid en 3 horas, somos incapaces de ir de Lugo a Compostela porque directamente non existe a liña, ou de Lugo a Ribadeo sin pasar por Ferrol, pasándonos horas, iso sempre que teñas adaptación laboral para subirte ao tren cando pasa, porque hai dous en todo o día, ou colles ese ou non pasas por aí, non? Nós insistimos, Lugo e Galiza no seu conxunto, pero Lugo moi especialmente é a eterna esquecida en materia de infraestructuras. O tren aquí directamente non existe. Nós o outro día sacábamos unha foto co que hai para nenos en Ramón Ferreiro porque era o único que funcionaba nesta cidade, non? En ese sentido, fora da brincadeira, o que nós defendemos é que as competencias teñen que estar aquí, temos que ser nós os que deseñemos as infraestructuras en virtude tamén das necesidades da nosa poboación, porque levamos 40 anos a expensas do que determine a persoa que estea sentada na cadeira do Ministerio de Fomento, que moitas veces aparecía plasmado nos orzamentos, pero nunca chegaba a executarse. Temos agora ese turno de réplica, comeza o Partido Socialista, 20 segundos. Ben, pois eu teño que recordar que os 4 últimos orzamentos do Partido Socialista, do Goberno Socialista, dedicou á provincia de Lugo 1.031 millóns. Os 5, un no máis, do Partido Popular 646. A diferencia é moi importante. A inversión per cápita de fomento para o próximo ano en España son 236 euros, para a provincia de Lugo 199. E a execución dos orzamentos socialistas era do 85% e a de agora 75%. En Marea. O tema é que o tempo é limitado, pero en Marea tamén queremos impulsar, queremos levar á práctica como proxecto, materializalo, a existencia de trens de cercanías que unan Lugo coa Coruña, con Monforte, con Vigo e con Ourense, e que Lugo está incomunicada. E hai que estudar a fondo, e aí poderíamos chegar a un gran pacto, a introdución de liñas entre Lugo e a Mariña e Lugo e Compostela. Ir rematando. Partido Popular. Bueno, yo creo que más que dar cifras y pelearnos entre nosotros con esas cifras, los lucenses han podido ver ese esfuerzo inversor en la provincia en estos últimos años, han visto la autovía del Cantábrico terminada, han visto cómo avanza a buen ritmo la autovía entre Lugo y Santiago, han visto esas modernizaciones, de acuerdo que insuficientes, en el ferrocarril convencional, y están viendo cómo llega el AVE a Galicia. Ciudadanos. Yo decir que las infraestructuras en Galicia avanzan a buen ritmo me parece un eufemismo al que no ha lugar, ¿no? Creo que dice también que tenemos mucha prisa por tener ahora ferrocarril, tal. Yo lo que creo es que lo que tenemos los lucenses es mucha, mucha paciencia. Nós, Candidatura Galega. Eu creo que ademais o que depende disto moitas veces é de novo a vontade política, porque infraestructuras hai, e que infraestructuras hai en Guitiriz, hai en Parga, hai en Monforte, o que non hai é trens, o que non hai é horarios e o que non hai é vontade política por disponibilizar unha conexión interna dentro do propio país, a comezar por Lugo. Chegamos ao final deste debate, agora van a ter un minuto final de peche que o poden utilizar pois como estimen oportuno para pedir o voto ou que vostedes desexan. E este turno ábreo En Marea. Eu creo que En Marea xa o di todo. En Marea é a intelixencia colectiva da xente posta en acción. En Marea, as mareas galegas, as mareas municipais, xa se pronunciaron na cidade da Coruña a través da xente, a través das persoas, na cidade de Ferrol, na cidade de Santiago de Compostela. En Marea é unha organización aberta e plural que vai estar no Congreso dos Deputados cun grupo parlamentar galego propio a partir do día 20. Partido... Quedábanlle 30 segundos, pero... Pensei que eran 30 segundos. Aproveito para dicir que En Marea tamén recolle toda ese gran movimento, esa gran forza ascendente, esa gran onda que parte do nunca máis, cando os mariñeiros galegos se viron obrigados eles mesmos coas súas mans a por os cercos e os atrancos para que o chapapote invadise as praias e invadise as bateas. Esa xente do común, esa xente é a que vai levar a marea do vento e a marea do salitre a Madrid, para que Galiza teña voz propia no Congreso dos Deputados. Partido Popular, un minuto. Han sido 4 años muy difíciles, hemos superado una situación de estar al borde de la quiebra, de estar a punto de ser intervenidos como país. Ha sido un esfuerzo colectivo de toda la sociedad lucense y española, pero también ha habido un gobierno que ha sabido tomar las medidas oportunas, valientes, impopulares en muchas ocasiones, acompañando a ese esfuerzo de la sociedad. Ahora mismo, después de ese esfuerzo, no podemos tirar por la borda todo ese trabajo colectivo de la sociedad española y de los lucenses. Por eso, el próximo domingo tendremos dos alternativas, dos opciones, o elegir continuar por esta senda de crecimiento, de creación de empleo y de estabilidad para España, o meternos en unas incógnitas, en posibles pactos entre partidos que previsiblemente perderían las elecciones, pero que estarían dispuestos a sumar sus esfuerzos para echar del gobierno al Partido Popular. Yo les pido el voto por la estabilidad al Partido Popular. Ciudadanos. Yo pido el voto para Ciudadanos porque nos merecemos un presidente del gobierno del que sentirnos orgullosos. Yo pido el voto para Ciudadanos porque nos merecemos un gobierno al servicio de las personas y que deje de ignorarnos. Nos merecemos un equipo que sea capaz de llegar a acuerdos a través del diálogo, dejando atrás el y tú más, ¿no?, que hemos visto el otro día en el debate y que también hemos podido ver un poco hoy aquí. Nos merecemos un gobierno que deje de lado las etiquetas y aporte soluciones. Toca un gobierno de ciudadanos para los ciudadanos. Por eso yo hoy les pido que depositen su confianza en un equipo de personas normales como ustedes, que son capaces de hacer cosas extraordinarias. Por favor, vayan el domingo a votar en vísperas de la Navidad, voten con ilusión, voten por Ciudadanos. Nós, Candidatura Galega. Ben, nós entendemos que o 20 de decembro pode ser unha oportunidade en ese sentido, se pode ser unha oportunidade para Galiza ou un momento histórico a ser porque teñamos capacidade para contar cunha voz de noso, pero sen dependencias ningunhas, non? O proxecto político que eu represento hoxe aquí, o que reflicte precisamente a xenerosidade daquelas persoas que en troca de estar a repartirse os escanos ou a buscar as fórmulas de coalición que optarán incluso antes de que poidan ir ás urnas, o que nós. nós demostramos foi a xenerosidade absoluta por un interese colectivo, por un interese común que neste caso é Galiza, non? Votarnos Candidatura Galega é un voto dobre de algunha maneira, é apostar no cambio, pero desde unha óptica propia para resolver boa parte dos problemas que hoxe se puxeron enriba da mesa neste debate. Entón, nós, a quen nos diriximos, ou eu, se me permite, a quen me dirixo hoxe é a esa morea de persoas que aínda son moitas, que están indecisas, que non saben que facer co seu voto o 20 de decembro, e o que lles pedimos é que aposten non só pola transformación social, sino tamén por un futuro para Galiza. Partido Socialista, un minuto. Ben, eu pido o voto para o Partido Socialista porque traballamos para a igualdade de oportunidades, para que as persoas non estean condicionadas pola súa orixe social. Conseguimos avances tan importantes como a universalización da educación, da sanidade, das pensións e máis recentemente da atención á dependencia. Pero todos eses sistemas están a correr graves riscos. Pedimos o voto para o Partido Socialista para que os xoves non teñan que emigrar, para que o traballo teña garantías e salario suficiente, para que os servicios públicos sexan de calidade e universais, para que o sistema público de pensións sexa sostible. En resumo, para que a sociedade avance cun desenvolvemento máis xusto que chegue a todas as persoas. Pois ata aquí chegou o noso debate en clave electoral. Moitísimas grazas, Isabel Cendán, candidata de Ciudadanos ao Congreso por Lugo, Margarita Pérez Herráiz, candidata do Partido Socialista ao Congreso por Lugo, Miguel Anxo Fernán Vello, candidato de En Marea ao Congreso por Lugo, Joaquín García Díez, candidato do Partido Popular ao Congreso por Lugo, e Olalla Rodil, candidata de Nós Candidatura Galega ao Congreso por Lugo. Moitísimas grazas a todos por estar esta noite connosco. E como non, moitísimas grazas a todos vostedes por seguirnos unha noite máis, pero lembren que a información electoral sigue en Telelugo, xa que poderán seguilo a través dos nosos informativos o propio domingo a partir das 8, así que síganos, que teñan moi boa noite.